tempo. Por favor, Melchor, cando queira. Boas noites. Queridos nenos e nenas de Compostela, moi boas noites. Xa estamos aquí, en Santiago de Compostela. Estamos moi contentos de ver de novo esas caras cheas de ilusión. Tamén vemos que medrastes un ano máis. Carai, menuda diferencia do ano pasado. Tamén démonos conta de que hai algúns que é a primeira vez que vides a vernos, entón, se me permitides, vou volver a presentar a estes compañeiros que están comigo. Xa sabedes que eu son o rei Melchor, aquí ao meu carón teño o rei Gaspar, e un poquinho máis alá, o rei Baltasar. Un ano máis, fixemos unha longa viaxe dende Oriente guiándonos pola boa estrela hasta chegar a esta gran cidade de Compostela. Pero claro, non viñamos sós. Canda nós viaxaron os paxes e os camelos seguindo a vosa inconfundible estrela de 8 puntas, que nos axudou a cruzar mares e montañas, desertos e bosques de países moi afastados, e esa estrela que alumea cada recurso deste lugar maravilloso ao que tanto nos gusta volver. Esperamos poder cumprir cada un dos vosos desexos e que este novo ano estea cheo de felicidade para todos. Grazas por recibirnos unha vez máis con tanto arrimo. Feliz Noite de Reis! Boa estrela, Compostela! Que le dice a ver as vosas caras iluminadas pola maxia desta noite tan especial? A vosa hospitalidade e calor fannos sentir como na casa. O certo é que ao longo da nosa viaxe pasamos por lugares fermosísimos, nos que coñecemos a moita xente maravillosa como a vos. Mas tamén atravesamos países nos que, por mor de guerras e injustizas, os nenos e nenas como a vos están a pasalo moi mal. E este ano case nin puderon escribirnos as súas cartas. Así que hoxe non podemos esquecernos deles e nin podemos ter outro desexo maior que o de que a súa situación mellore. Así que lembrade que o maior agasallo é poder compartir un momento tan especial como este cos vosos seres queridos, e que os verdadeiros desexos son aqueles que buscan a felicidade dos demais, os que piden paz, amizade e moito amor. Feliz Noite de Reis e que todos os vosos soños se cumpran. Queridos nenos e nenas de Compostela, estamos muito contentes de estar aqui. Já recebemos a maioria das vossas cartas, pero agora íamos quedar aqui, nesse maravilhoso conselho, para que os que não o fizerades ainda poderes entregar-nos agora ou saudar-nos e contar-nos diretamente os vossos desejos. Como somos magos, entendemos e falamos todos os idiomas do mundo. Este ano chegaram-nos muitas cartas em galego, pero o que mais nos gusta é vir aqui para escutá-lo e falar convosco. Já nos deram também a chave mágica que abre todas as casas de Compostela. Assim que lembrades, ir cedo para a cama e não esqueçades de deixar algo e bebida para os camelos. Rapazes, rapazadas, gozades com as noites mais mágicas do ano. Vemo-nos de novo aqui, justo dentro de um ano. Boa estrela!